Pois Baos era a vila na que vivían meus avós. Foi unha vila, unha parroquia, San Tomé dos Baos, que por mor dun encoro franquista pois tiveron que abandonar as súas casas, vendelas, e fíxose neses terreos que conformaban os concellos de Zas, Mazaricos, Vimianzo. Pois se construíron ali un encoro que está na actualidade e que abasteceu de enerxía eléctrica a case toda a comarca. Entón, nese libro, cumpríanse no 2016 50 anos e a miña idea era que a xente empezase a falar de Baos. Verdadeiramente, o libro está escrito por unha rapaza de 16 anos, en moita calidade narrativa, pero sí que quería contar a historia de meus avós, que naquele momento non tiveron voz para dicir que foi un encoro franquista, que non foi algo consensuado, senón que foi unha obriga abandonar as súas casas, deixar os seus recordos, a terra onde naceron e iniciar unha diáspora, unha viaxe.